Ben, hoxe imos facer un adorno de Nadal para a nosa árbore en 3D e para iso imos utilizar o programa Tinkercad e unha impresora 3D. E imos facer unha bola personalizada, vale, moi sinxela, entonces o primeiro será entrar en Tinkercad, vale, podémoslo poñer aquí, podémoslo poñer aquí arriba, vale, con K a primeira, con C a segunda e sería este, vale. Agora imos entrar cun usuario de alumno que xa está creado. Entonces vamos a ir estudiantes con código de clase, porque vou vos dar eu o código. Vale, entón o código será este que temos aquí, FKC, vamos a poñelo aquí en mayúscula, FKCC 52 a 9T. Damos a ir a mi clase e agora vamos a dar a unirse con código de inicio de sesión. Puxenvos o mesmo código a todos, que é 1, 2, 3. Vale, agora xa vai nos aparecer aquí a opción de crear. Vamos a crear diseño 3D. Ben, entón o primeiro que imos facer é incorporar un cilindro como este, un tubo, vale, metémolo aí, e iso vai ser a base do noso traballo. Importante coller e saber que para xirar a vista hai que apretar o botón dereito do rato, vale, o botón dereito, non o esquerdo, e sen soltar podemos movela, vale, para poñela onde máis nos interese. Tamén premendo aquí neste cubo, vale, podemos movela, vale, aquí xa co botón esquerdo. Entón, poñémola así desde arriba e logo, se pinchamos a tecla control sen soltar do teclado e lle damos a roda, facemos zoom a donde nos interesa. Ben, o que queremos é controlar primeiramente canto vai ser o diámetro, canto vai ser de ancho, vale? Dun lado para outro. Aí, vale. Voulle poñer que teña de radio, pois creo que sexa como de 70 centímetros en total, entonces de radio a metade, pois serían 35. Non sei se será demasiado grande, pero vamos a facer así, despois xa axustamos o tamaño tamén no programa da impresora, porque despois hai que laminalo no outro programa, así que nada, para traballar vamos a utilizar este, e de alto lle vamos a poñer, vale, hai que, para poñerlle o alto, hai que poñer isto deste xeito, e tocarlle nesta do medio, que é que regula o alto, non? Entón vemos que ten 10 milímetros, pero vamos a poñer 3, vale? 3 e de ancho, neste sentido, recordamos que ten un radio de, bueno, aquí vemos que pon 70, porque aquí lle puxemos radio 35, vale? Tamén podemos poñer aquí directamente, vale? Ben, agora xa temos a base, ora que imos facer é poñerlle unhas letras no medio, para que sexa personalizado. Pero que pasa? Que se lle poñemos unhas letras e lle poñemos só as letras no medio, estas letras están separadas, como vedes que non están pegadas. Entón, cando se impriman, non van quedar unidas e vanse quedar soltas. O que temos que utilizar é unha base para que estén pegadas a unha base e non se solten. Co cal, para facer esa base, imos coller aquí un cubo calquera, e o vamos a convertir nunha barriña. Vamos a facer dúas barriñas que choquen aí nos lados, máis ou menos así. Esta ten, por exemplo, de 4 de alto, vale? E de ancho, pois ten o que fai falta para que toque nos lados, porque ten que tocar unha nun lado e outra no outro. Vale, podemos poñer un pouco aí, porque vamos a colocar as letras por esa zona.
É importante que toquen no lado, que toque aquí. Ben, agora temos que comprobar que teña a mesma altura, ou polo menos así xa nos vale. E despois vamos a poñer isto aí encima, non? Entonces, pois, isto vai ser un pouco máis alto que a barra de abaixo para que destaque o texto, claro. Ten que ser, para poñer a altura, hai que poñer sempre este sentido, e agora podemos subir aquí ou poñer aquí a altura. Podemos poñerlle 4 de altura ao texto, para que salga por encima. E aquí, pois, podemos poñer o noso nome, pero como, bueno, estos son personalizados do noso cole, vamos a poñer Ponte do Porto. Vale, vou coller esta letra, esta, e vamos a axustar para que quede máis ou menos por aí. Se cadra, quedase demasiado alto, pero bueno, vamos a poñer así porque así se ve ben, vale. Ten que tocar o suelo por este lado, vale? Para que non quede voando, que despois, a hora de imprimir, pode dar problemas. E vou poñer outro texto, igual, collín e fixenlle Ctrl C, Ctrl V, copiei, vale? A ver, Ctrl Z podes facer. Collo o texto, podo tamén dar a... non sei se hai por aquí a opción de duplicar, aquí, non? Duplicar, doulle aí e xa se me crea outro igual. En teoría, creo que aí, vale. E aquí, en vez de poñerlle Ponte, vou poñer do Porto, vale. E xa temos o noso título, vale? E agora, o que lle vou poñer é unhos adornos, pois, que parezan de Nadal. Como para un árbore de Nadal, voulle poñer 2 estrelliñas e voulle poñer un copo de neve que hai despois por aí, non? Entonces, vale, ten que ser... Estas estrellas, pois vamos las poñer de alto un pouquiño máis que o... Bueno, así tamén quedan ben. Xusto igual que de alto que o aro, vale? Entón, esta podemos poñer igual. Ten 3 de altura o aro. E o que vamos a facer é facela máis pequena. E, se nos equivocamos, damos o control e Z para volver para atrás. E vamos a xirar un pouco. Para xirala neste sentido, podemos probar aquí, así para que non este igual que a outra. Vale? Algo así. Por exemplo, vale? E lle podemos poñer... Se buscamos aquí, hai moitos tipos de formas. Podemos poñer a que máis nos guste, pero se lle poño aquí snow, neve, nos vai salir algún copo de neve. Por exemplo, este, que, sendo algo para Nadal, pois queda bastante axeitado. Que pasa? Que me queda moi máis baixiño, entonces para que se vexa por encima hai que subirlle a altura aquí mínimo, ten que ter 3, vale? Vale, se ten 4, ten como as letras. Podemos poñer para que teña igual que o aro, deixamos aquí, 2 non. Poñemos aquí manualmente 3 e así vese, non? Ben, pois así xa nos valería. Podemos facer un pouco máis grande se queremos, vale? E xa poderíamos telo de adorno, vale? Para a árbore. Ben, agora o que pasa é que temos que facer que todas estas pezas individuais se convirtan nunha sola peza. Entonces, sombreamos todas así, vale, co botón esquerdo, facemos así, arrastramos, e agora vamos a dar aquí arriba que pon grupo de unión, e xa se convierte nun solo obxecto. Entonces, agora xa podemos, se modificamos, xa modificaríamos todo xunto, vale? Ben, e vai quedar algo así, vale? Fáltanos unha cousa importante, que sería un ariño para poder colgalo, non? Entón, para eso, volvemos ás formas básicas, e nas formas básicas podemos utilizar esta de aquí, que é bastante exitosa para esa función, non? Podemos poñer por aí, vale? E podemos facer máis pequena, se vemos que é demasiado grande, miramos que a altura sexa máis ou menos igual, vale? E xa está, xa temos para colgar. Ahora o que temos que facer é unir todo. Podemos seleccionar esta e pulsando a mayúsculas no teclado, se soltar,
xa temos seleccionadas dúas cousas, ou podemos sombrear, vale? E agora damos aquí, pum, e xa está na mesma peza. E con isto xa teríamos o noso adorno personalizado. Vale, agora para imprimilo, primeiro que teremos que facer é exportalo. Exportalo, damos aquí exportar en STL. STL. E xa se nos descargou aquí. Vale. Podemos cambiar aquí o nome, vale? Podemos poñer adorno. Vale, poño o meu nome. E vamos a exportar e xa se nos descarga na carpeta de descargas, vale? Aquí, se queremos acceder a él, teremos que dar a carpeta e xa coller o arquivo, non? Vale, aquí temos o arquivo, vale? E agora o que imos facer é abrilo co programa de laminar para poder mandar despois a impresora. O programa de laminar é o Creality Print. Este programa podría ser, hai varios programas, vale? Pero o programa da nosa impresora sería este. E o único que temos que facer é arrastrar aquí o arquivo, ou damos aquí a importar, file, open file, pero non ímolo importar así e xa está, vale? Aquí podríamos cambiar o tamaño se quixésemos. E o único que temos que facer é que calidad queremos de impresión, queremos calidad normal, entonces, nada, slice, que significa laminar, e con isto xa va a estar preparado para mandar a impresora, vale? Isto tuviño non sei que é, pero bueno, agora damos a exportar, aquí esta flecha, exportar, vale? E eliximos onde queremos guardalo. Podemos guardar no escritorio, podemos guardar nun pendrive e xa o levamos, se o guardamos nun pendrive, xa o levamos á impresora para imprimir. Como eu quero que surbades a aula virtual, pois guardadelo no escritorio, vale? Poñedeslle o nome e dabelle a guardar, vale? Ben, con iso xa estaría. Ora imos ver como subilo a aula virtual, que é moi doado. E volver a facer o mismo que acabamos de facer. Vale, unha vez estedes na aula virtual, buscades o voso curso de plástica e despois buscades a unidade 2, 3D print, vale, impresión 3D, e damoslle aquí, damoslle a tarefa de impresión 3D e engadir entrega. Ao darlle engadir entrega, xa vos vai deixar aquí arrastrar o ficheiro, vale? Podémolo buscar no escritorio. O ficheiro ten que ser o G-code, o G-code, non vale o STL de Tinkercad, ten que ser o que fixemos despois no programa Creality, o que saliu daqui, vale? Porque o que pode ler a impresora. Vale, agora xa metí nesta carpeta, sería este de aquí, vale? Xa vedes que pon .gcode, que este é o arquivo, o tipo de arquivo. Arrastrámolo, soltámolo, e cando acabe de cargar, damos a guardar cambios e xa estaría a tarefa. Listo, con isto xa estaría, ora o que quedaría sería imprimilo na nosa impresora 3D e listo para poñer na nosa árbore.